Ben, hai 52 anos estaba en Buenos Aires nun café que se chamaba A Bella Viena. O dono era un galego, o camareiro que me atendía tamén era un galego. Eu escribí estas palabras, pero non supoñía que 52 anos despois iba a escoitar as palabras aquelas que eu estaba escribindo na boca de Balbinas e Balbino de Cerceda. Eso non o pensei. Así que, amigos, querido amigo Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística, amiga Alba, amigos todos da Corporación Municipal, veciños, directores dos colexios que estades aquí, e, sobre todo, balbinos e balbinos, amigos meus, que agora sí vexo, cando cheguei estaba apagadeiro, non vos vi, agora vexo vos. Eu non pensaba que moitos anos despois, e sobre todo tampouco pensaba que iba a estar eu presente para contar o conto, de maneira que celebrámoslo entre todos. Nestes últimos anos non sabedes cantos, son miles de rapazas e rapaces de toda Galicia que veño recorrendo colexios e inaugurando esta exposición, querido Balbino, que se non a viste si de la ver na biblioteca, na sala de exposicións. Alégrome moito estar con vos. Antes eu inauguraba a exposición, querido Balbino, hasta hai un ano e medio, simplemente falando do libro, algo vou falar do libro, pero sobre todo, pois, pedín a secretaria xeral de Política Lingüística que daquela en diante, o sea, ahora, se aproveitase para estar con alumnos. Estou con alumnos de primaria, de secundaria e de bachillerato, según o lugar onde sea, os alumnos que me poñen. Este rapaz, vos non decir pronto para logo ter un coloquio con vosco, porque máis que falar eu solo, vai me gustar falar con vosco, es decir, que vos me fagades preguntas e conversamos entre todos. Este libro, como digo, emigrei a Buenos Aires. Emigrei a Buenos Aires porque eu quería conseguir traballo para traballar pola noite, polo día, estudiar pola noite. Non o atopei. Como non atopei traballo, depois marchei a Buenos Aires, onde fixe a carreira de periodismo e onde estudiei moitas cousas, entre elas música, aprendí a tocar un acordeón e, sobre todo, descubrí en Galicia e a súa significación, a súa importancia histórica e a importancia histórica do seu idioma. E a partir dese momento convertíme nun activista da cultura galega que sigue hasta hoxe e, ademais, un devoto e un utilizador do idioma galego, sempre. En 43 anos que estive en América, 12 na Argentina e 31 en Cuba, nunca utilicei, nunca escribí ningún libro que non fose en idioma galego. Levo escritos uns 50 ou algo así, todos en galego, nada máis que en idioma galego, que é o meu idioma, a miña lingua, a que aprendín de meus pais, de meus avós, dos meus veciños, a que nos ven polo regueiro do sangue desde hai 800 anos. E que por eso respetamos, a queremos e comunicámonos nela. Este libro, pois, vou dicir rápido, está traducido a 17 idiomas. Pois, podo dicirlo porque teño aquí os datos, que vos non o ides reter, de todas maneiras. Porque os teño aquí, onde están? Xa sacar este son. Están aquí. Xa. Pois debo dicir os idiomas e tamén digo os países, incluso as áreas ou comunidades dentro de España que está traducido. Pois está traducido ao asturiano, ao catalán, ao vasco, ao castelán, ao portugués, ao italiano. O italiano é 3 traduccións. Ao inglés, ao francés, ao ruso, ao romanés, ao ucraíno, ao alemán, ao sueco, ao búlgaro, ao checo, ao chinés, ao esperanto. O esperanto está traducindo ahora, como está traducindo ahora ao xaponés. Ao xaponés, o profesor xaponés que ven todos os anos a Galicia, escribe e fala perfectamente galego, estuvo hasta aí un mes en Santiago, estive con el, tamén foi a miña aldea, está traducindo Memorias de un labrego ao xaponés. Logo, bueno,
esta exposición que está hoxe aquí estuvo xa en 33 lugares, non podo dicir cual, eu teño aquí os nomes de lugares onde estivo. Tamén hai unha exposición na sala de exposicións que teño honra de que lle puxeron o meu nome, hai, ao lado da biblioteca, hai cuadros de pintores galegos que foron entregándome a partir de que empezou a inaugurarse esta exposición. Pintores como son Antón Pulido, Xoán do Mato, Paco Lareu, Roberto Fernández, Ciro López, Xaquín Marín, Federico Fernández, Chema Pazos, Armindo Salgueiro, Lino Lago, Esperanza Lema, Sabela Arias, Xosé Vizoso, Miguel Anxo Calvo e Milos Cotelo. Fixeron os estudios deste libro en Universidades de Brasil, de Galicia, Santiago, de Francia, de Italia e de Alemania. De maneira que este libro utilizouse moito no Colexio de Galicia, de lectura, utilizouse tamén en castelán, en Colexio de Cuba, en Instituto de Escola de Secundaria Básica en Cuba e Instituto de Cantabria en castelán. E en alemán utilizouse en dúas universidades moi importantes, Leipzig e Treviso. En fin, non vos vou dar moitos datos, simplemente que é un libro. E este fixos de teatro, como Cándido Palzoa, outro fixos de teatro incluso en México, en idioma maya, que é unha lingua precolombina, pois aí tamén se representou. O libro, pois, síguese editando en galego, síguese representando en teatro, e síguese mostrando esta exposición que está hoxe en Cerceda. Que máis, bueno, se dixen que se está traducindo a outros idiomas, están facendo traballos de universidades sobre el, é que os rapaces siguen lendo, hai que ver, é interesante, sobre todo para mí como autor, que aqueles rapaces de 50 anos ou 60 anos que eran tan diferentes a vos, que hoxe, aos rapaces de hoxe lle interesa seguir lendo ese libro para saber como era a vida de seus avós. Mais ou menos ese libro corresponde á edad en que eran rapaces vosos avós. E claro, é interesante, lendo a Balbino vedes como era a vida dun rapaz daquela, é unha vida moi distinta de hoxe. Non vestían como vestidos hoxe, daquela había, os rapados usaban roupa remendada nas aldeas, daquela as escoliñas eran moi pobres, moi cativas, non tiñan biblioteca, tiñan 4 ou 5 libros por ali, nada máis. A enseñanza era moi pobre tamén, unha escoliña que había unha sola maestra, se esa maestra enfermaba xa non había clases. Pero hai máis, os rapaces iban á escola cando chovía, porque cando non chovía había que traballar na casa, había que erguerse cedo e traballar na casa. Daquela non había maquinaria no campo, non había tractor e nada, había que fazer todo a pulso, con foucillos, con araña, con que fora. De maneira que era unha vida moi distinta, non había ni luz eléctrica, porque nas aldeas dos anos 40, 30 non había luz eléctrica. De maneira que a vida era moi distinta a vosa, moito máis precaria, moito máis pobre. Hoxe tamén hai situacións difíciles, algúns países están no paro, hai dificultade de traballo, con todo, aínda así, a vida vosa, a vida dos rapaces e rapaces de hoxe é moito mellor que a que eran aqueles rapaces. Agradezo esta lectura, non lectura, sino que aprendo de memoria destas rapazas e rapaces que fixeron aquí, que leo aquí fragmentos de Balbino, e traíame recordos daquela vez, daquel café que eu iba todas as tardes en Buenos Aires a escribir as memorias de Balbino. Incluso non había o nome aquel Balbino, non había poucos, hoxe hai Balbinos influído por este libro, hai Balbinos, bastante Balbinos por Galicia, según puden saber. E Balbinas. Hai unha rapaza, hai unha actriz xoven alá en Ponteceso que cada vez que vai ali, ela fai un acto para que eu son Balbina, e lee toda esa parte primeira, actúa, que son Balbina, e é unha Balbina, non solamente Balbinos, había Balbinas tamén, e hai Balbinas tamén hoxe. Na Galicia profunda ainda hai Balbinos parecidos a aquel Balbino. Pero eu, se queredes, sigo falando, pero eu creo que fora mellor que vos me fixerades preguntas e que falemos entre todos en contexto, vexo cariñas aquí moi simpáticas, nenas máis bonitas e nenos máis guapos da Cerceda. Así que, a ver quen levanta a man e fai a primeira pregunta. Cando estabas en América non botabas de moinos Galicia? Sí, señor. Eu oío pouco, así que chile tamén. Cando estaba en América? Claro que botaba de menos. Botaba de menos Galicia porque, ademais, tardei 24 anos en vir a primeira vez. De maneira que aquí tiña meus pais, meus irmáns, eu son un maior de 7,
botaba de menos as festas, o entroido, a romaría, os amigos, os compañeros da escola, todo botaba eu de menos, pero igual tiña que seguir. Como me curaba eu desa morriña? Escribindo. De alguma maneira escribindo, e non solamente escribindo, non promovendo que vieran exposicións sobre temas galegos, de que se fixeran concursos, en fin, traballando por Galicia, curaba da miña morriña galega, de certa maneira, por lo que se aliviaba. Outra pregunta. Cal foi o libro co que máis disfrutaches escribindo? Pois, posiblemente, podo mencionar 2 ou 3 que me levaron bastante tempo. Un deles é Castelao, en memoria, escribiu en 3 meses por aí. Castelao en Cuba, outro é Galego no Golfo de México, que son entrevistas a pescadores galegos que estaban pescando no Golfo de México, máis ben nas augas territoriais de Yucatán, México e de la Florida, en Estados Unidos. Son un libro que máis tempo me levaron, e hai algún outro que me levou bastante. Rosalía de Castro de Cuba, por exemplo, tamén tuve que investigar moito. Esos foron os que máis tempo lle tuve que dedicar para terminar. Outra. En que basou a historia de Memorias dun neno labrego? Ponena, baseino, en primeiro lugar, na miña propia historia. Moitas veces pregúntame, incluso en entrevista, por televisión, por radio, por aí, pregúntame si Balbino son eu. Si Balbino é unha autobiografía de Xosé Neira Vilas. Eu digo, sí e non. Vamos a ver. Non son eu, en canto a que meus pais tiñan pouca terra, pero era deles, non eran caseiros. Polo tanto, non existía ningún Manolito provocador que me insultara. Polo tanto, non recibo aquela malleira humillante de meu pai, como as memorias. Polo tanto, non tuve que irme da casa unha mañá, pois non botaban nos das terras, eu non me iba. Así que eso non son eu, afortunadamente. Pero si son eu, no Canciño, son eu en que medio que anda morisqueira maestra. Si son eu en que na xeografía hai un río sempre, hai unhas ínsulas, hai uns montes. Na sociedade, a vida escolar, a vida familiar, o traballo na casa, eu traballei moito na terra, igual que Balbino. Así que a xeografía e a vida social, sí, era a miña. Ahora, o que non é miña é a anécdota de fuxir da casa, de... Eso non. Outra. Cando vostede era pequeno, que quería ser de maior? Vouche fazer un chiste. Eu cando era pequeno o que quería era ser grande. Sabes por qué? Entre outras cousas, porque os pequenos, non sei hoxe, non nos respetaban. A opinión dun rapaz non valía nada. Tiñan que ser adulto, tiñan que ser persona, home con barba ou señora maior, porque lle fixara caso. O que dicía un rapaz non valía nada. E moitas veces tiñamos razón. A opinión dos rapaces hai que escoitalos. Hai que escoitalos menos. E incluso teño ido, verdad? E incluso teño ido ás escolas infantís de pequeniños e hasta eses de 3 anos hai que escoitalos tamén. Pero é que non nos respetaban. Logo, ser grande supoñía moitas cousas, ser máis libre, poder incluso emigrar, ir a América, viaxar, traballar de outra maneira, en fin, eso era o que quería ser. Se me preguntas que quería ser en canto a labores, bueno, sí, quería estudiar, quería ser músico, ser aviador, e que sei eu, os soños que hai de rapaz. Pero, basicamente, a razón básica era esa, que non nos atendían, os maiores non nos atendían. E nos dicíamos, e cando eles se equivocaban, tamén dicían, bichi, tamén vos equivocados, eso de grandes. Equivocaste vos eso de grandes, dicía aos pais ou aos avós, pero penso que a sabiduría estaba solamente no tamaño da xente, ou nos anos que nacera a xente. E non, nós teremos máis experiencia que os pequenos, pero nesa cabeciña do neno de 3 anos, na voz, hai un cerebro que pensa, e moitas veces pensa ben, non ten experiencia, pero hai que escoitalo, hai que escoitar os rapaces. Outra pregunta. Actualmente está escribindo outra historia.
Actualmente estoy escribiendo como nunca. Teño ahora mismo, decía yo amigo Valentín, 3 libros para revisar as probas encima da mesa. Teño 3 libros encima da mesa. E teño outro máis en prensa, en fin, sigo escribindo cada vez con máis responsabilidade, porque se eu publico tantos libros, tantos traballos, pois debe ser cada vez máis exixente consigo mismo. Exixente, sobre todo, neste caso, como escritor galego, no idioma que utilizamos. Utilizar un idioma rico, digo que un escritor debe tratar sempre de facer idioma. Tampouco vale escribir unha historia, un conto, podes escribir tamén en castelán, xa que sempre los idiomas, pero escribilo con gracia galega, con palabras, con riqueza léxica galega, e iso é o que pretendo eu en cada traballo que fago. Por iso, canto maior son, digo, por bello, va, máis exixencia e máis responsabilidade temos como galegos e como escritores. Outra pregunta. Como entrou vostede no mundo da escritura? Pois, no mundo da escritura entrei de moi novo. Nós temos no meu povo, hai unha ponte medieval, e cando eu tiña 11 anos eu escribía a esa ponte como se estivera lonxe dela, que recordaba, eu non sabía da aldea, pero xa escribía como versos como se estivera lonxe desa ponte. Pero eu escribía desde rapaz. Hasta aos 9 anos fui castigado por escribir en galego, vou vos contar. Na nosa escola, a vista, na escolinha da aldea, había 2 filas de pupitres ou mesas para nenas, un pasillo ancho no medio e depois 2 filas para nenos. E lá no fundo había un pupitre por faladores, os que falaban moito. E entón un día me castigaron, mandaron aquela mesa, aquel pupitre. Eu non era un amigo meu, un compañero meu máis que falábamos, quen falaba era él, pero a mestra mirou mal e castigou a mí. Cando estaba lá naquele pupitre escribiu no tiña Alfredo, parece mentira, isto foi injusto, porque tiras o que falaba, non é, mira tita, fixe unha boliña e tirei o papel Alfredo e a mestra pillou o papelillo polo camiño. E dixo así que foi injusta, e encima en gallego, pois encima, para máis, para colmo, estaba escrito en galego e que lle vou escribir o rapaz. Logo, cando era a festa do Entroido, había oficios que caricaturizaban ali, viñan carros con oficios, valladores, augardenteiros, ferreiros, e para aqueles todos escribía eu cancións. Todos cantaban cancións entre facían eses traballos. E de acordo cos costumes do Entroido do Val do Ulla, do río Ulla. E entón, pois, a música collía de corridos mexicanos, e a letra era en galego. Se cantaba en galego con música de corrido mexicano e cantaban así, cantaban así. Logo escribía moitos versos, moitos contos, despois fixemos teatro, un grupo de adolescentes xa 16 anos, 17, fixemos teatro, eu pedía sobre de teatro a Vigo, e logo adaptaba, escribía o papel de cada un, ou de cada unha, e logo adaptaba aquelas palabras que non era unha autora de outra zona, de outra provincia, adaptabas ao noso idioma dali. En fin, escribí moito, pero nunca me tomei en serio en canto a ser escritor. Pero cando con 20 anos emigro a Buenos Aires, e en Buenos Aires hai periódicos como Opinión Gallega, Galicia, Finisterre, que sei eu, Lugo, hai varios, eu colaboro naquelo, escribo contos, escribo feciñas de teatro, escribo poesías, escribo artículos, escribo de todo, pero claro, xa firmado. Cando eu me vexo xa en letra de molde, firmando os traballos, empezo a tomarme en serio. E é 10 anos despois que publico o meu primeiro libro, que é un libro de versos, Dende lonxe, titúlase 1960, e 1961, o ano seguinte, publico a primeira edición de Memoria de Nino Labrego, que é que estamos evocando hoxe. Así que a miña vocación pola escrita ven desde sempre, desde moi noviño, ven ademais daquela que non hai luz eléctrica, no inverno os campesinos cantábanse pola noite, contaban contos ao pé da lareira, dentro leña ali debaixo da carmalleira, e contaban contos e contos, algúns contos eran de medo, de meigas, de aparecidos, depois non tiña medo de ir para a cama despois de escoitar aqueles contos, pero escoitei moitos contos, así foi o que me inspirou de certa maneira para logo escribir anos despois. De maneira que foise formando esa vocación miña
había unha semente xa, había un xermolo, pero foise definindo pouco a pouco. E defínese definitivamente cando emigro en Buenos Aires, porque ali podía publicar o que escribise. Entón publicou nos periódicos, nas revistas, hasta que finalmente 10 anos despois empezo a escribir libros e sigo escribindo na prensa. Outra pregunta. Podería vostede darnos un consello para as nosas vidas desde o punto de vista dunha persoa tan loitadora como foi vostede? Consello, pero para ti... Bueno, é interesante pregunta. Eu sí, claro que fui un loitador, porque eu nací nunha casa de campesinos pobres. Éramos 7 irmãos, pouca terra, de maneira que a comida era escasísima, a roupa remendada, etc. Había que levantarse ás 3 da mañá. Logo, meu pai, cando eu tiña 11 anos, dereña a cartería dali, tiña estafeta de correos, e era o carteiro. Tiña que poñer unha carteira ao lombo, que na teño na casa, no museo que temos ali, e camiñar 7 kilómetros levando correspondencia a un lugar onde había un enlace e traéndoa dali para a aldea. 7 kilómetros de ida e 7 kilómetros de volta, 14 kilómetros por corredoiras cheas de lama, por regueiros que inundaban os carreiros no inverno. E cando, despois de que, ese 3 veces por semana, despois de camiñar 14 kilómetros, era que ganaba o dereito a ir á escola. Se que mirades, se algún de vos, antes de entrar na escola, os fan camiñar 14, xa non digo 14, 3 kilómetros. Pois camiñaba 14 kilómetros para ganar o dereito a ir á escola despois. Así, un esforzo moi grande. Logo, eu estudiei unha contabilidade por correspondencia, iso permiteu-me empregar de contable no aserradeiro que había ali, pero quería seguir estudando. Ganamos o salario e tal, pero quería seguir estudando. Por lo tanto, busquei se atopaba traballar en unha ciudad onde puidera estudar pola noite e traballar polo día, e non o atopei. Por iso chaman hoxe paro, é unha realidade moi triste, pero hai 60 anos era moito peor. Non había nada, nada. Eu, calquera traballo quixera eu ter, nada. Non topei traballo ni en Santiago, ni en Coruña, ni en Madrid, que xestionaba a través dun amigo. Dixo, pois emigro como a tantos. Foi que collou o barco e marcho para a Argentina. Non emigrei por xuntar cartos, e tampouco xuntei. Emigrei para estudiar, para superarme, para coñecer este mundo que nos rodea, de que formamos parte. Foi maravilloso porque tamén descubrín Galicia, a historia, como decía hai un pouco, a singularidade, a extraordinaria privilexio que temos de ter nacido neste país cun idioma de seu moi rico e cunha historia de seu moi rica tamén. Pero, bueno, ademais, ali estudiei literatura, despois estudiei técnicas comerciales, despois estudiei música nun conservatorio e, finalmente, estudiei o que tiña máis semellanza co que me gustaba a mí, que era escribir. E fixen a carreira de periodismo, casi 5 anos. A carreira de periodismo, e ali, pois, bueno, fixen xunto con unha moza que chegara ali desde Cuba, filla de galegos de Ourense, e que despois fomos amigos e finalmente caseime con ela, Anicia. Despois de estar moitos anos en Argentina, moitos anos en Cuba, viñamos para aquí hai 21 anos, e ela hasta hai 4 anos que morreu, acompañoume todo. Escribía, falaba galego perfectamente e era cubana de nacemento. E defendía Galicia, e xe digo, escribía e falaba, ten varios libros para nenas. Bom, mellor viste por algún, os contos do Compai Grilo, a historia do Compai Grilo, a primeira aventura, a Casa dos Títeres, son todas obras de narrativa e de teatro de Anixe. Bueno, pois eu logo xa puden, eu que consello che podería dar? Esforzo. Mira, hai unha cousa, cando imos á escola, os maestros axúdanos maravillosamente para que nos superemos. Os libros axúdanos, pero é que non é suficiente. Ese é un complemento que temos. O que debemos ter todos, temos un motor propio dentro, e ese é o fundamental. Ese motor noso propio de futuro, ese futuro temos que planealo nós, leválo adiante nós, impulsalo nós. Se o que nos enseñan os maestros, maravilloso. O que nos enseñan os libros, estupendo, pero non é suficiente. Pois eu recomendo sempre a rapaces como a vos, e tamén os de bachillerato, os rapaces, bueno, vos rapaces, algúns
Eu teño unha veciña que ten unha nena de 12 anos e di, non me chames nena, xa non quere que lle chamen nena con 12 anos. En fin, bueno, o caso é que vos, nenas e nenos, non o digo por facervos máis pequeniños, senón porque é cariñoso, nenas, é unha forma cariñosa de expresarse. Recomendolle sempre que máis alá dos libros da escola, que lean, que vaidas á biblioteca e leades polo placer de ler, non solamente os que tedes a obligación de ler e a examinarlos por ler, non, e outra cosa que lle recomendo sempre, a ver que vos parece, pero recomendo en todos os encontros que teño con estudantes, que traballen. O traballo forma parte da nosa, igual que os mestres, igual que os libros, o traballo forma parte da nosa habilidade e danos a satisfacción de ver algo. Aquel que planta un repolo, aquel tira unha semente na horta e daqui a unha semana ve que esa semente floreceu, a satisfacción de ver esa semente florecida. Aquel que podou un árbol, regou unha planta, ver que aquela planta sigue brotando, botando flores a pesar do calor, que os que regaron sentir a satisfacción de ver o traballo feito. Axudar a mamá na casa, axudar na horta, poñer a lavadora, que sei eu, barrer a casa, empezar a aprender a cociñar. Todo iso é necesario. Primeiro é unha gran axuda para os pais, unha gran axuda na casa, pero ademais é a propia formación, ao hábito de traballo. Teño probas interesantísimas. Teño probas de rapazas e rapaces veciños que os que traballan son mellores estudantes tamén. Logran mellores notas, sobre todo aqueles que ademais traballan e sinten a satisfacción do traballo, do esforzo. Teño unha señora veciña que ten dúas fillas, terminaron carreira universitaria, unha de botánica e outra de comunicación audiovisual, e esas rapazas nas vacacións e no fin de semana iban limpar o monte, que non é un traballo nada fácil, limpar o monte, se non partían leña, cortaban leña, todos traballados sempre. E son maravillosas rapazas, moi ben insertadas na familia, sin vicios, e ademais terminaron carreiras brillantemente. Sin fin, isto é contrario. En fin, te pedironme que consello. O consello é máis ou menos eso. O esforzo, eu sempre, dixen sempre, e digo que se pone a dizer, non é o que sea un home de gran talento, pero son un home de gran esforzo. O principal. Decía aquel inventor norteamericano Thomas Alva Edison, que inventou a bombilla eléctrica e tantas cousas máis, decía 1% de inspiración, o sea, de idea, e 99% de transpiración, o sea, de sudor. A idea, a 1% de idea, de plan, de ser, é un 99% de esforzo. O esforzo non espera que che den todo feito, nin na escola, nin na casa. Tens que impulsar de ti. Ten que ser o propio motor, como decía, o que bota para diante. Meus pais non me obligaron a emigrar, nin moito menos, axudarme, tal, pero non me obligaron a emigrar. Foi decisión miña. Nin me obligaron a estudiar, non foi decisión miña. Se eu non fixera aquel, pois eu sería un labrador, que hoxe en vez de dar con un fouciño ou con un gabilo, andaría con un tractor, un labrador ao mellor xa retirado, pero non sería escritor. E cando eu a América, ademais de ganarme a vida, ademais de traballar por Galicia, ademais de todas as obligacións que ten, ademais de estudiar, escribir, eso supón un esforzo maior. Sacarlle a diversión algunha vez, sacarlle o descanso algunha vez, porque tamén hai que descansar, por suposto, as horas necesarias, e hai que divertirse tamén algunha vez. Pero sempre pensando, esta vida é a miña. Eu son o dono desta vida. Aquí serei nesta vida o que eu queira ser. O que eu queira. Querer é poder, pois en gran medida si é poder. O problema é eso, voluntad. A voluntad é o que vive sempre a xente nova. A voluntad de facer. Mais alá do libro, mais alá dos mestres. Contestei máis ou menos a tua pregunta? Bueno, outra pregunta. Bos días, agradecemoslle moito que viñera hoxe ata aquí a compartir parte do seu tempo connosco e queremos darlle uns agasallos para que nos lembren. A continuación, os alumnos e alumnas de quinto de Educación Primaria do Celso Emilio Ferreiro da Silva farán lectura do libro O Espantallo Amigo. Bueno, antes de eso, un rapaz que quería facer unha pregunta. Que decidiu ir de colexio? Despois vou falar dese libro. Porque
decidiu ir de colexo en colexo? Porque a miña muller, que iba comigo, está aí 4 anos que morreu, a moitos colexios, dai 20 anos, decía, quero falar cos rapaces. Cos adultos xa non hai nada que facer. Entreteñanse un pouco, digo, cosa entre primaria e sabaña polo outro. Cos rapaces sí, porque algo sempre queda. De algún de vos, rapaces e rapazas, nenos e nenas, nalgún de vos esta idea do motor propio, do traballo, de axudar na casa e de impulsarse máis alá dos libros e da escola, de ter un propio impulso, unha propia edición, un propio futuro, de construir vos a vosa propia vida no futuro, algún de vos esta idea vai quedar. Outro non. E para adultos que xa cumpliron o seu rol, ben ou mal, xa non vale a pena falar desto. Pero para vos sí, por eso decidín ir aos colexios, e pedín ir aos colexios. E teño estado con miles de estudantes que alegran para ser útil. En definitiva, a mí na vida o que me interesa máis é ser útil. Ser útil neste caso é sementar ideas, falar de Galicia, falar de todos, e falar do propio esforzo. E, efectivamente, eu tenho unha vida moi esforzada e moi afortunada tamén, digamos así, pero basicamente é por eso que fui estes encontros. Eu estou me quitando tempo de outras obrigas que teño, de escribir ben, para estar con rapaces, para poder sementar algo, para poder deixar alguna idea que se sodas 200, pois polo menos en 30 ou 40 vai quedar alguna idea desta suficiente, para mí suficiente. A ver. Algo que pantallas.